Bos días a todas e a todos. Imos presentar o certame Enreguéifate e os obradoiros escolares que se marcan dentro do proxecto deste mesmo nome, promovidos polos concellos de Santiago, Pontevedra, Ames, Teo e Rianxo. Trátase dun proxecto que acaba de ser premiado como o mellor proxecto estabilizado no concurso 1000 Primavera, convocado pola Coordinadora de Traballadores de Normalización da Lingua. O que procura é impulsar a improvisación oral en verso e contribuir a través dela a promoción do uso da lingua galega. Comezando polos obradoiros, vanse impartir un total de 23, comezarán o 9 de abril e desenvolveránse nos CIPs de Lamas de Abade, no Colexio Vilas da Alborada, no Colexio Nova Señora dos Remedios, no CIP Apóstolo Santiago, no Mestre Rodríguez Xixirei, na Escola Semente, nos institutos de Lamas de Abade e de Sar. Están pensados para quinto e sexto de primaria, o primeiro, segundo e terceiro curso de ESO. Os obradoiros son de 90 minutos de duración, vanse desenvolver en dúas clases de 45 minutos cada unha. Ofrecen ao alumnado unha ocasión de coñecer polo miúdo as características desta forma de improvisación oral en verso e a posibilidade de adquirir coñecementos básicos para comezar a producir as súas creacións. En total, achegarán a Regueifa uns 600 rapaces e rapazas. Os centros acudirán por parellas Lupe Blanco, a Rabela e Josiño de Teixeira, que forman parte do movimento de renovación deste xénero. Os obradoiros escolares, deseñados dende o proxecto Irmán Regueifesta, buscan un modelo de práctica regueifeira cun peso importante da igualdade e o respecto por todas as persoas, a vez que se fornecen de ferramentas para activar a mocidade en prol da lingua. Ademais desta visibilización e fomento da lingua galega, os obradoiros tamén servirán para amosar a importancia da linguaxe non sexista e non homófoba e detectar o machismo nas coplas tradicionais, e tamén a incentivar o alumnado para que participe no certame Enreguéifate e dotalo de recursos para tal fin. A metodoloxía de traballo vai partir dos coñecementos previos do alumnado para propiciar unha aprendizaxe significativa que vincule a súa realidade aos contidos que se pretenden introducir. O diálogo entre as persoas que guían o obradoiro e as que participan nel é constante. Procúrase unha interacción continua e un emprego de técnicas de traballo en grupo e de colaboración mutua. Esta actividade preséntase deseñada desde o fomento da liberdade discursiva e o diálogo, e danse llazos ao alumnado para que sexa o que quen de se expresar en público, creando un ambiente de confianza e de horizontalidade. Traballase así, pois, partindo da autorregulación grupal, da motivación e do reforzo positivo, cunha técnica de rima, métrica, estrofa, melodía, campos semánticos e recursos léxicos, tendo presentes valores como a igualdade de xénero, o respeto pola diversidade e a axuda mutua, etc. O certame Enreguéifate, que acaba de abrir o 29 de marzo, onte, o prazo para participar nesta quinta edición do certame de Regueifas en vídeo. Ata o 28 de maio vai estar aberta esta inscripción. As persoas que desexen participar poden facelo enviando un vídeo a través do formulario de inscripción que se atopa na súa web, que é enregueifate.gal/edición-2021. Establecense dúas categorías, unha xeral para calquera persoa e outra escolar para o alumnado dos centros educativos non universitarios. A lingua empregada debe ser sempre o galego, a temática é libre, e en cada vídeo deben aparecer cando menos dúas persoas. A duración dos vídeos non pode sobrepasar os 3 minutos. A continuación, creo que temos un vídeo sobre a actividade. Bueno, moi ben, non sei se hai algunha pregunta. Non? Non? Bueno, pois a ver se por... Tampouco.
Bueno, pois, moi ben, moitas grazas a todas e a todos por acudir e vémonos na próxima. Hasta logo.